A partir de mañá, o Concello da Pobra habilitará a Praza Maior para o estacionamento de vehículos todos os mércores entre as 7 da mañá e as 3 da tarde. O Concello adotou esta medida ante as numerosas queixas recibidas, especialmente por persoas con mobilidade reducida, ante a presenza de vehículos estacionados en zonas non autorizadas. Esta situación é especialmente grave os mércores pola mañá, coincidindo coa celebración da feira ambulante. Hai moitas queixas referentes a persoas con mobilidades reducidas que teñen moitos problemas debido a estes malas prácticas. Ademais desta campaña que vai seguir a Policía Local, nós desde o Concello, para que non haxa excusa de non aparcar, non estacionar nos sitios onde non se debe, vamos a habilitar os mércores de mercadillo, que son os días que máis hai ajetreo de vehículos, a Praza Maior de 7 da mañán ás 3 da tarde para que os vehículos podan aparcar cerca do centro e que haxa menor incomodidade. Trátase dunha campaña de sensibilización, polo que nunha primeira fase será informativa, aínda que en casos reincidentes a policía comezará a sancionar. E sancións de ata 1.000 euros son as que se enfrontarán os condutores que se poñan ao volante tras consumir drogas. A Policía Local vende a adquirir uns novos detectores cos que realizar os test de consumo de estupefacientes. Sería como unha proba iniciaria, se utilizaría desta maneira, o canutillo tendríamos que pasar pola boca, todo por alrededor da boca, introduciríamoslo aquí, tendríamos que presionar e aquí nos daría uns resultados que son unhas rayiñas que o ollo humano podemos fallar e podemos ver unha cousa que non é, entón temos unha aplicación no móvil que se lle sacaría unha foto e automáticamente nos mandaría un correo electrónico e nos diría en que dá positivo esa persoa, ou se non dá positivo, evidentemente. No caso de dar positivo, efectuaríase unha segunda proba que iría directamente ao laboratorio da USC para confirmar o resultado inicial.